Moi boas, benvidos, benvidas ao tutorial do CADP 2024. O CADP que soa así un pouco a un moble sueco, pero que realmente é o concurso de adxudicación de destinos provisionais. Neste vídeo o que ides ver nunha primeira parte pois vai ser unha sección, digamos, onde vou explicar información de interese sobre o concurso de adxudicación de destinos provisionais, ou CADP, e na segunda parte que vou facer pois vai ser unha simulación dunha participación, do que sería unha participación real, e vou falar desde unha instancia que vai ser do corpo de secundaria, Escola de Idiomas, pero tamén vou facer mención ás instancias do concurso de adxudicación de destinos provisionais do corpo de mestres, porque hai aí, sobre todo na primeira folla de datos persoais, algunha diferenza con respecto a que eu vou usar aquí. Se alguén quere ter un coñecemento moi pormenorizado e específico do CADP, na miña canal de YouTube tedes un vídeo que é participar no CADP con éxito. Se buscades iso en YouTube, CADP con éxito Pablo, seguramente vos vai aparecer xa directamente ese vídeo, vale? É un vídeo que é do ano 2020, pero temos a vantaxe de que o CADP non se modificou desde o 2020, de feito a orde é do 2018, vou falar despois da orde do CADP, perdón. Entón o CADP, como digo, ainda que é do ano 2020, está é moi concreto, moi específico e dou moitísima información porque é un vídeo que fixera po sindicato e, lóxicamente, como fixen po sindicato, pois mateime un pouco máis dos que faigo aquí porque me apetece, vale? E iso para quen queira ter unha información, é dicir, para quen xa participas algunha vez e queira facerse un pro do CADP, vale? Para esas persoas, o vídeo de participar con éxito no CADP. E despois, para quen participades por primeira vez, hai outro vídeo que é, penso que se chama orientacións para quen participa por primeira vez no CADP. Buscades iso en YouTube e vai vos aparecer, vale? Ou se tes algún problema, escribidesme unha mensaxe e xa vos mando a ligazón a estes vídeos, vale? Pero xa digo, hai vídeo para quen queira converterse en todo un pro do CADP e vídeo para quen se estea iniciando e participe este ano por primeira vez, onde vos dou aí unha serie de consellos moi básicos para que a vosa participación chegue a bo porto, vale? Temas de legislación relacionadas co concurso de adxudicación de destinos provisionais. Mirade, na miña página web, profesoradogalicia.com, se queredes ver a orde que regula o concurso de adxudicación de destinos provisionais, está aquí na sección de legislación e aquí no acordeón de mobilidade no primeiro CADP, e esta é a orde que regula a adxudicación de destinos provisionais, vale? Que ten unha modificación, que non é que sexa unha modificación moi importante, porque o que fai a modificación é simplemente regular determinados aspectos relacionados coa integración de FP que se produciu ano pasado ou un par de anos. Entón xa digo, por que sempre nos tutoriais de procedimentos menciono a orde? Porque aí está todo. É dicir, se tedes algunha dúbida relacionada co CADP que dicides que ninguén me pode resolver, na orde ten que estar. E se non está, temos un pequeno problema que vai ser a interpretación pois de quen teña que resolver o problema, vale? Despois, esta orde do CXT, que como vedes é do ano 2018, é actual, aínda que sexa do 18, vale? E cada ano a Consellería o que fai é publicar unha resolución que é esta que podedes atopar aquí na página web deste sindicato no que traballo eu, na sección de ensino público e de destinos provisionais, tanto de mestres como de secundaria, dá igual. Aquí tedes a resolución, vale? Esta resolución o que fai é establecer as datas relacionadas co CADP, as datas de interese, digamos, do CADP, vale? Que son as que vos vou poñer agora mesmo na pantalla e que estades vendo que este ano son estas, vale? O prazo de participación, se non me lembro mal, penso que ata coincide co prazo do ano pasado, deberon programar a publicación no DOGA po mesmo día e saiu o mesmo prazo, se non lembro mal, Entón vai ser, ou foi desde o 21 de xuño, que xa pasou, estamos a 23, ata o 11 de xullo. Consello sobre o tema da participación, o que digo sempre, nin participedes o primeiro día, nin esperedes, por suposto, o último. É un prazo moi amplo como para algo que supostamente moita xente
pódese xogar media vida, a ver, estou exagerando un pouco, pero a xente que participa, a xente que consolidou este ano por primeira vez, despois falarei máis disto, tedes que participar obrigatoriamente, vale? Entón, se non participades, vamos quitar da lista. Entón, hai xente para quen é moi importante non deixar isto para o último día, vale? E os que estades acostumados, participades e non queredes facer cambios, xa sabedes tamén que non tedes que modificar nada, nin entrar siquiera na aplicación, que vos collen a instancia do ano pasado, pero se quixerades facer algún cambio, tedes que entrar e presentalo antes do 11, vale? Así que non o deixedes, por favor, para o último día, porque en todos os procedementos, en todos digo o mesmo, hola Paz, hola Pilar, en todos os procedementos, hola Mar, en todos os procedementos digo o mesmo. Nunca o deixedes para o último día, porque sempre falla algo, sempre. E sempre hai alguén que vai quedar fora por facer o último día. Eu dígolo por experiencia, vale, sempre pasa. Vale, despois vai haber unha resolución de provisional, de persoal obrigado e excluído de participación, vale, que vai sair o 9 de xullo. Unha definitiva do mesmo que vai sair o 26 de xullo. Despois a resolución provisional vai ser o 29 de xullo. Ollo, reclamacións e renuncias moi importantes. Antes estábamos acostumados a ter un prazo moi amplo. Desde hai un par de anos temos un prazo moi breve que son 2 días. Neste caso, o 30 e 31 de xullo, porque o 2 de agosto xa vai sair a adxudicación definitiva. Vale? Xa vou dicindo algunha cousa por medo que se me olvide, aínda que despois igual a repita outra vez, vale? Se non queredes que vos den a adxudicación definitiva, renunciade aínda que non vos dean na adxudicación provisional, que isto tamén pasa moito, vale? O típico. Pablo, que resulta que non me deron nada na provisional e dame na definitiva, para que eu quero renunciar. Bueno, pois tiñas que renunciar na provisional. Para que non me deran destino? Da igual, ainda que non che den destino, tens que renunciar na provisional, que é a adxudicación a que se pode renunciar. A definitiva, bueno, pode renunciar, por exemplo, por unha causa sobrevida. Imaginadevos que vos chaman para un traballo que o contrato empeza despois do 2 de agosto. Bueno, pois aí teríades unha causa sobrevida e podíades renunciar. Vale, pero o normal non é ter esa causa sobrevida, entón non podes renunciar á definitiva, vale? Bueno, de legislación creo que xa imos ben. De datas de interese, penso que tamén, así que pasamos a quizáis a cousa máis importante do CADP deste ano. Dicío antes, ollo po persoal de secundaria de inglés. Por que? Tede en conta que a partir do curso vindeiro vais impartir un novo módulo profesional de inglés, bueno, chamas así, inglés profesional, nos ciclos de formación profesional, é dicir, nos centros integrados de formación profesional, polo que debedes terlo en conta á hora das vosas peticións, vale? Ben, dito isto, paso co tema da participación, vale? Da participación vou falar tamén así 4 cousas que considero moi importantes e que debedes ter en conta antes de ver como se participa no CADP. E vou falar de varios tipos de participación, vale? Isto creo que non o fixe nunca. Vou falar de participación voluntaria, de participación dobre e de participación sen facer cambios, de participación de oficio, son 5 ao final, e de participación obrigatoria, vale? Nunca o fixen desta maneira, pero a veces así queda máis claro, porque con isto sempre hai moitos problemas. Primeiro, participación voluntaria. Hai xente que, tendo destino definitivo, pode participar voluntariamente no concurso de adxudicación de destinos provisionais. Vale? Quen son estas persoas? O persoal que teña destino definitivo en escola de idiomas, en conservatorios e nas especialidades de agraria relacionadas con a agraria. Vale? Entón, tedo en conta, de feito, eu mesmo podo facer o tutorial este do CADP porque teño destino definitivo en escola de idiomas e por iso podo participar no CADP. Se tivese destino definitivo en secundaria, non podría facer este vídeo porque non podría entrar na aplicación. Ou, a non ser que fixera unha trampa que é pedirlle os datos de acceso a outra persoa, pero non me parece moi oportuno nin recomendable iso. Pero, bueno, cada un fai o que quere. Máis cousas, máis tipos de participación. A participación dobre. Moitas veces escoitades eso de que hai que participar 2 veces, vale? Cando se fala diso, faise referencia a xente que pide unha comisión de servizos, porque indirectamente, digamos, que participa 2 veces no CADP, vale? Fai a comisión de servizos e aí participa no CADP. E ahora en xuño fai outra vez o CADP.
pero non todo o mundo ten que facer de novo o CADP agora en xuño. Digamos, imos chamar a eso o CADP ordinario, e outro era o CADP das comisións, vale? Entón, se ti, por exemplo, tes destino definitivo, non tes que participar no CADP ordinario xa, participas só no CADP a través da comisión que xa participaches despois do CXT, vale? Por que? Ti non participas tendo destino definitivo porque se a ti non che dan a comisión, o que che vai pasar é que tes que ir po teu destino definitivo, vale? Cal é a diferenza cunha persoa que non teña destino definitivo? Pois está clara, que a persoa que non ten destino definitivo e ten praza, para algún sitio ten que ir, entón por iso ten que participar no CADP. E por iso moitas veces dicimos que na comisión non ordenades as provincias, se és provisional, porque xa as vas ter que ordenar no CADP. E se che dan se pides as provincias todas na comisión, pois xa che van dar por comisión, porque estás perdendo toda Galicia, vale? Importante aquí, pregunta que fixastes moito este ano. Como vedes, intento cada ano mencionar no directo o que máis me preguntades ese ano. Este ano foron varias persoas xa a día de hoxe, cando van 2 ou 3 días de prazo, 2 creo, as que me preguntastes se tendo unha adxudicación de CXT este ano, e a día de hoxe es provisional, a día de hoxe, pero a partir dun de setembro de definitivo preguntádesme se tedes que participar no CADP. Mais ben preguntádesme que non vos deixa participar o CADP, pero é que é iso que ten que pasar. Ti se tes destino definitivo a partir dun de setembro, tes destino definitivo. Entón, se non che dan a comisión, ou non che dan no CADP a comisión, o que tens que fazer é irte po teu destino definitivo, vale? Entón, dá igual que a día de hoxe sexades provisionais, que se un de setembro tedes destino definitivo, non tedes que participar no CADP agora en xuño, vale? Espero que agora quede claro. Participación sen facer cambios, que xa falei antes dela. Se non queredes facer ningún cambio no CADP, participastes desde o ano, se non lembro mal, 2018, pero bueno, case todo o mundo participaría a día de hoxe o ano anterior. Non tedes, se non queredes facer cambios, que facer nada, non hai que facer nada, nin entrar siquiera, non hai que entrar, non hai que darlle a agardar, nin a enviar, a nada, se non queredes facer cambios, vale? Outro tipo de participación, a participación de oficio. Se queredes, máis ben, en vez de se queredes, se pensades que por non participar este ano nunha especialidade na que xa participastes, por exemplo, ano anterior, vos ides librar da adxudicación esa especialidade, iso non funciona así. Por que? Porque se participaches en calquera especialidade en anos anteriores, este ano non participas, a consellería o que vai facer vai ser coller a instancia do último ano que participases, entón, indirectamente, ou de oficio, por se de alguma maneira, ides participar no CXT, vale? E a última participación é a participación obrigatoria, da que xa falei tamén, que é pa xente que consolidastes este ano. Se consolidastes este ano, estades obrigados sí ou sí, se non queredes que vos quiten da lista, claro, a participar no concurso de adxudicación de destinos provisionais, vale? Vou falar tamén un pouquiño de adxudicación, vale? Moi brevemente, porque como xa digo, noutros tutoriais que tedes en YouTube, tedes moita máis información, vale? Pero tede en conta que a adxudicación é por corpos e por especialidades, vale? Hai unha orde de adxudicación de corpos, está na convocatoria, que indica, por exemplo, que o corpo de mestres adxudícase antes que o corpo de secundaria. Por lo tanto, se tes unha persoa que participas no CADP por mestres e por secundaria, estou pensando nunha persoa interina, pois que saibas que se tes posibilidade de que che den as dúas, pois se tes a adxudicación en mestres, primeiro vanche dar en mestres. Se quixeses que che desen por secundaria, aí o que tes que facer sería renunciar ao corpo de mestres para seguir participando só en secundaria. Lóxicamente isto non che garante que che vayan a adxudicar por secundaria, pero é a opción que tes, vale? Porque xa sabedes tamén que sen motivo podes renunciar ás especialidades que queiras de participar no CADP sempre que sigas participando nunha, vale? Porque se renuncias a todas tens que ter un dos motivos de acordo de interinos ou interinas, vale? E despois, a parte da adxudicación por corpos, a adxudicación tamén é por especialidades, é dicir, dentro do mesmo corpo, se ti estás na especialidade de castelán, que é o código 004, e estás tamén na de galego, que é o código 053, se che dan nas dúas, non che van dar nas dúas, porque só che van dar na de castelán, que é de código menor, vale? Sempre se adxudica primeiro a de código menor. Outra cousa tamén que non podo deixar de mencionar cada ano que faigo un tutorial do CADP, que son as provincias. O tema das provincias.
A ver, se sodes, por exemplo, profesorado con praza, con destino provisional, vale, obrigatoriamente ides que ter que ordenar as provincias no voso caso, porque se non obtedes destino nas peticións que facedes, a adxudicación vai ser de oficio, vamos dar pois pola orde de provincias que seleccionastes, vale? En cambio, persoal interino e sustituto, como non se vos adxudica de oficio, non estades obrigados a marcar todas as provincias, e se así o facedes, tede en conta que estades solicitando todos os centros da provincia pola orde que aparece nos anexos da convocatoria da orde do concurso xeral, vou dicir concurso xeral de traslados en vez de CADP 1000 veces, vale? Pero sempre que diga CXT quería dicir CADP, vale? Entón iso aparece na orde do CADP, así que moito cuidado con iso das provincias, vale? Outra cousa que tamén hai que falar sempre é a afín, a itinerancia e o bilingüismo, vale? Para falar da afins vou empregar unha anécdota de hoxe pola mañá, que alguén dicía que en matemáticas non lle deixaba seleccionar, penso que a afín informática. Eu comproveino, eu entrei, puiden seleccionar a afín informática, igual que pode seleccionar calquera, porque no tema das afíns non hai ningún tipo de regulación. Polo tanto, se queredes sodes de matemáticas e que queredes poñer de afín informática, en principio debedes poder facelo sen problema, vale? Relacionado tamén cos afíns, tende en conta que no CADP hai unhas adxudicacións que se chaman ámbitos, vale? Eses ámbitos non se consideran materias afíns, vale? Nin hai unha afín que podes pedir para que te adxudiquen un ámbito deses, vale? Eso te en conta. Despois, cando fas peticións con afíns, e aquí vou falar tamén da itinerancia, que consiste en compartir centros, cando fas peticións con afíns e itinerancias, aquí non temos que duplicar as peticións, vale? Por que? Porque cando ti fas unha petición con afín e con itinerancia, vou ir despacio, cando fas iso, cando pides unha aplicación e lle indicas afín e itinerancia, a aplicación o que fai é, primeiro, mirar as vacantes dos centros desa petición sen afíns e sen itinerancia. En segundo lugar, vai mirar as vacantes con afíns, pero sen itinerancia. En terceiro lugar, vai mirar vacantes sen afíns, pero con itinerancia. E por último, vai mirar as vacantes con afíns e tamén con itinerancia. Por iso, non hai que duplicar, nin perder peticións, nin tempo en duplicar as peticións que fagades con afín e con itinerancia, vale? Non pasa o mesmo no caso do bilingüismo. Se estades habilitados para pedir unha vacante bilingüe, aí sí que tedes que ter en conta que tedes que duplicar o código, vale? E verá moita xente que agora mesmo se está enterando de que se poden pedir vacantes bilingües e se está preguntando como fago eu para pedir iso, vale? O que tedes que facer é, se non o fixaste xa e non tedes recoñecido, enviar, facer chegar de alguma maneira o B2 a persoal. Tedes varias formas. A mí ocórrenseme tres. A primeira é por correo electrónico a persoal. A segunda, por sede electrónica a recursos humanos. E a terceira, a través da propia aplicación do CXT, que nos deixa chegar na sede electrónica a documentación, vale? Entón podedes metelo aí. Pero, aínda que o metades aí, eu faría polo menos unha das dúas cousas anteriores que vos dixen, ou o correo ou a instancia xenérica, vale? Outra cousa que tampouco podo deixar de mencionar todos os anos que se fai o tutorial do CADP, que é a diferenza entre CADP e restricción. Aínda vin hoxe unha pregunta, creo que hai unha media hora ou así, en Discord, dunha persoa que confunde restricción con CADP, vale? Cando preguntamos, podo restringir no CADP para traballar só sustituindo en Coruña? Mal. No CADP, olvidadevos do CADP de sustitucións. O CADP non ten nada, aínda que pode parecer raro, non ten nada que ver coas sustitucións o CADP. O CADP é un procedimento no que che axudican, interinidades. É dicir, vacantes de todo ano, nada que ver con sustitucións. Se pola contra o que queres é restringir unha zona educativa para traballar o curso que ven con vistas ás sustitucións, aí o que tens que facer é o procedimento de restricción que está aberto agora ao mesmo tempo que o CADP, ata o 15 de xullo, neste caso. 15 de xullo, vale? A restricción. E aí entrades na páxina web de sustitutos, fixadevos que é unha páxina que non ten nada que ver co CADP, porque o CADP faise na páxina edu.xunta.gal/CADP e a restricción faise en edu.xunta.gal/sustitutos. Vale, e aí en sustitutos é onde facedes a restricción e escolledes as provincias ou os concellos, se tedes motivos do acordo de interinos, para desenvolver as vosas sustitucións no curso 24-25, non? Sí, 24-25.
Vale, tamén, como cada ano, recoméndovos para facer as peticións, ahora que estou falando de peticións tamén, ou antes falaba de peticións, que usedes a miña aplicación que tedes disponible en profesoradogalicia.com, a aplicación que se chama Centros Educativos. Bueno, digo a miña aplicación porque está na miña página web, pero non é miña, que é de Marcos Chavarría, que sempre o menciono cada vez que falo desa página, vale? Nesa aplicación de Centros Educativos que está en profesoradogalicia.com e que despois, cando pase a participación, ides ver, é moi útil para facer as vosas peticións a centros e localidades, vale? Bueno, máis ben a centros. Ben, antes tamén vos falaba, hai un anaquiño que se me olvidou, falábamos de que podíades achegar na sede electrónica o título de B2, ademais de mandalo por correo electrónico ou instancia xenérica, vale? Tamén no caso de que queirades pasar a formar parte das listas de orientación no corpo de mestres, podedes achegar a vosa titulación tamén no apartado da sede que máis adiante, pois, no tutorial ides ter ocasión de ver, vale? O tema das renuncias, imos ver, aparte do que dixen antes de que tens que renunciar na provisional, na definitiva, pois podes te olvidar, tedes que ter en conta que se estades en varias listas, vale? Se estades en varias listas, podedes renunciar a participar no CADP, insisto, a calquera, excepto a unha. Isto sen motivo, porque se queredes renunciar a todas, como dixen antes, tedes que ter un dos motivos que recolle o acordo de interinos, vale? Estades en 5 listas, vale? Hai 4 nas que non queredes que vos axudique no CADP e unha que sí, vale? Entón, nesas 4, bueno, participades nas 5, pero nesas 4 na provisional renunciades a cada unha, a 2, a 3, a 4, e quedades vos participando só nunha, vale? O importante aquí que tedes que ter en conta é que se non vos dan nesta única que quedades participando, vale? Se non vos dan nesa, para sustitución si tedes que dar nas 5, que hai moita xente que non é consciente disto, vale? Podedes renunciar sen motivo a 4 e seguir en unha, pero se nesa unha non vos axudica no CADP, para sustitución quedades nas 5. Por que? Porque estades renunciando ao CADP só. Por se queredes renunciar ás sustitucións tamén, tedes que renunciar ás 5 e achegar un dos motivos do acordo. Esa renuncia sería para todo o curso, xa non habería sustitucións. Permíteme facer unha pequena pausa neste vídeo para comentarche que case o 70% das persoas que o estades vendo non estades aínda suscritas á canle. Así que se che está gustando o vídeo, suscríbete e activa a campa de notificacións para que YouTube te avise cada vez que publique un novo vídeo ou directo. E ben, esta que vedes aquí, pois é a páxina de participación no concurso de adxudicación de destinos profesionais, que é edu.xunta.gal/CADP. Nada máis entrar nela, o que ides ver, curiosamente, é información sobre as comisións de servizo, vale? A día de hoxe non hai posta absolutamente ningunha información relacionada co concurso de adxudicación de destinos provisionais, pero se a houvese, pois o que ides ver aquí pois son as instruccións, imagínome que ligazóns á normativa, é dicir, nada que realmente vos vai a poder salvar a vida con respecto á vosa participación e que non vaiades ver xa neste vídeo, vale? Antes de identificarvos, explico-vos o que aparece aquí. Esta pestana de anexos o que recolle son os anexos cos centros e localidades e os códigos que tedes que empregar para facer peticións no CADP, vale? Vou abrir, por exemplo, os códigos de mestres, vale? Como vedes, é un documento Excel de onde podedes obter, como vedes aquí, por exemplo, os códigos de localidade, todos por aquí abaixo, por exemplo, o de Arteixo sería este, ou os códigos dos centros, por exemplo, o de o IES Manuel Murguía sería este código de centro, vale? Lóxicamente, se facedes peticións a este código de localidade, xa estades pedindo todos os centros da localidade de Arteixo, neste caso, vale? Aínda así, como dixen con anterioridade, eu o que vos vou recomendar é, para facer as peticións, porque ides a avanzar moito máis rápido e é moito máis sinxelo, o que vos vou recomendar é que vaiades á miña página web, profesoradogalicia.com, e aí, na sección de centros educativos, usedes a aplicación como veredes dentro dun anaquiño, vale? Para entrar aquí e identificarnos, ides necesitar ou usuario de educación, ou chave 365, ou certificado digital, vale? A miña recomendación, tedes que ter, sobre todo se participades por primeira vez, algo para presentalo na sede,
que vai ser ou chave 365 ou certificado digital, e agora creo que tamén se pode ter clave PIN, vale? Entón, xa digo, necesitades algo diso. Eu vou usar a chave 365 porque é o que uso habitualmente e porque me vale tanto como para identificarme na página web da Consellería como na sede electrónica onde despois imos ter que presentar a instancia que imos crear a continuación, vale? Aquí, como todos os anos, teño que facer un pouco de tempo porque a página web do CADP é bastante lenta e, como vedes, desde que lle das a entrar, tarda uns anaquiños. E nun vídeo, como non está ben deixar ocos sen nada de son, pois estou falando aquí como un inútil sin dicir absolutamente nada. E agora podo seguir co tutorial. Ben, aquí no menú da esquerda vedes que agora hai distintas xa seccións, a de anexos da que xa falei, solicitudes, instancias e buzón de informes. Realmente, a importante é esta de solicitudes, que é onde tedes que pulsar para empezar coa vosa participación no concurso de adxudicación de destinos provisionais, vale? O primeiro, quides ver se participaste, por exemplo, nunha comisión, ou se xa este ano entrastes no voso CADP, podedes ver que xa tedes aquí solicitudes da convocatoria 2024-25, que no meu caso serían todas estas de aquí, vale? Estas correspóndense con comisións e estas con participacións no CADP, vale? Diredes, vos, por que tes tantas? Bueno, pois teño tantas porque como me dedico a facer tutoriais destas cousas, pois ás veces abro moitas instancias, entón iso é o que pasa, é o motivo polo que teño tanto. Vos, o normal é que non teñades nada, vale? Pero xa digo, se empezades unha instancia e despois a pechades e por calquera cousa queredes abrir outra, pois vai vos aparecer aquí, vale? Agora o que ides ver, imaginadvos que vos agora mesmo xa entrastes no CADP e que xa tedes aberta unha instancia a que podedes acceder, como vedes aquí, pulsando en modificar, vale? Pero que realmente o que queredes é facer unha nova, vale? Entón, se agora, vale, vedes que esta está aberta, non? Porque pon aquí modificar, é dicir, pode entrar nela, vale? Pero se eu realmente quixese crear unha nova solicitude, se o fago agora, vedes que me dá un erro, vale? E isto dá un erro que se vos pasa, vou vos explicar como solucionalo, vale? Este erro é porque esta está aberta, entón teño que pechar esta para poder abrir unha nova, que é o que me están dicindo aquí, vale? Entón, para pechala, doulle a modificar, ides aquí a validación, enviádela á sede e con eso xa estaría pechada, vale? Con enviala á sede xa se dá por pechada a instancia. Entón, agora podedes ir directamente outra vez atrás a solicitudes e crear unha nova e veredes que agora si vos deixa. Vos aquí, lóxicamente, pois escollede o voso corpo, especialidade, modalidade de participación, colectivo e comunidade autónoma, vale? Unha vez que entrades na vosa instancia de participación no CADP, que sería esta de aquí, ten 4 seccións, como vedes, unha de datos de participación, unha de peticións, unha de documentación, que non vai aparecer nada, e outra de validación, vale? Empezamos pola de datos de participación. Aquí, en primeiro lugar, o que aparecen son os vosos datos persoais, vale? En segundo lugar, tedes aquí, se quixerades cambiar eses datos persoais que acabades de ver, pulsades aquí e podes facer modificacións, vale? Despois aparecen os vosos datos profesionais, vale? Neste caso, pois onde eu teño o meu destino, cal é o meu corpo, etc, etc, vale? Dereitos preferentes, importante. Importante para profesorado suprimido e desprazado, vale? Se estades nun destes casos, é dicir, sodes persoal suprimido, persoal desprazado, o que vos recomendo é que acudades ao voso sindicato, vale? E que aí vos expliquen todo relacionado con este dereito de participación que ten este colectivo de profesorado, vale? Como non é habitual que persoas dese colectivo estean vendo isto porque xa saben máis ou menos como funciona o tema, pois non me vou deter, vale? Pero se alguén que estea vendo este vídeo dentro dun tempo resulta que o suprimiron e non sabe os dereitos que ten, por favor, ide a un sindicato, vale? Aquí en datos de prelación vai vos aparecer pois o ano de que aprobastes as oposicións, a puntuación que obtivestes e estes detalles, vale? Antigüidade no centro, etc, etc. Se sodes interiores ou sustitutos, lóxicamente isto non vos vai aparecer, vale? Habilitacións, pois a especialidade pola que vou participar. Habilitacións de idioma, se tiverades algunha habilitación lingüística, por exemplo, portugués, ou inglés, ou francés, apareceríavos aquí debaixo. A mí non me parece nada porque non teño, vale? Pero se vos aparece aquí inglés é que podedes pedir prazas bilingües. Lembrade, tedes que duplicar as peticións con prazas bilingües.
Preferencia de especialidade nas peticións. Aquí a min apareceme galego. Se tiveres máis especialidades, pois seguramente vos aparezan máis, vale? Se sodes funcionarios de carreira, vale? Se sodes interino sustituto, pois xa sabedes que é unha instancia por cada especialidade, vale? Especialidades afins, aquí o que comentaba antes, non vou determe moito máis. Podedes poñer a afín que vos queirades. Eu, como vedes, aquí teño posto informática sendo de escola de idiomas, que non ten ningún sentido, pero aí está, vale? Podes poñer o que vos queirades. Iso sí, intentade polo menos pedilas en función de ter algún coñecemento, xa non digo da vosa conciencia, que tamén, pero eu entendo que pode ser moi duro chegar a un centro que tes que impartir pois non sei, música sen ter nin idea de música, vale? Porque a xente pon afíns? Bueno, pois porque pode ser un pouco máis doado en teoría, que che axudiquen. Preferencia de provincias. Xa expliquei tamén ao principio. O único que tens que ter en conta é que se as marcades está despedindo todos e absolutamente cada un dos centros da provincia que seleccionedes, vale? É dicir, se a ti polo que sexa te interesa traballar só en Lugo e faz peticións a Lugo e centros que estean máis ou menos a 20 km de Lugo, non che vai ocorrer poñer aquí Lugo, porque me estás pedindo Lugo inteiro, vale? E xa digo, vai haber un colectivos que tedes que ordenar isto sí ou sí, como persoal en expectativa de destino, e vai haber colectivos que non estades obrigados como persoal interino sustituto, vale? Isto que pon aquí debaixo, pois significa o que pon aí debaixo, que se pulsades aquí, pois non vos dan itinerancia se vos axudican por provincia, ou se marcades aquí, que non vos axudican afíns, se vos axudican por provincia. Por que falamos da axudicación por provincia? Porque hai unha axudicación polas peticións que facedes aquí, vale? Que é o seguinte punto que vou avanzar agora. E se non vos dan destino nestas peticións que tedes aquí, a axudicación o que fai é mirar se nas provincias sí que hai destino para vos, vale? Entón, por iso digo que hai unha axudicación de provincias despois da de peticións, vale? Vale, unha vez que cobrades todo isto, lembrade unha cousa que se me olvidaba, no corpo de mestres, vedes que cambia un pouco a instancia, vale? Aparecen en preferencias especiais nas peticións, vedes que aparecen varias porque esta persoa ten dúas no corpo de mestres. Ademais aparecelles isto de aquí que non nos aparecía en secundaria, que é preferencia de especialidades nas peticións oficio, vale? Isto é, aquí des ter que ordenar todas as especialidades que teñades, porque bueno, penso que todas que teñades, incluso creo que todas, pero bueno, ides ter que ordenar aquí todo porque vos poden dar de oficio en calquera especialidade, vale? Por iso vos van a aparecer todas estas cousas que na miña instancia, como podedes ver, non aparecen, vale? Iso é porque era unha instancia de mestres. Entón, se xas de mestres e xas de secundaria, cando rebates de cubrir, dáse a agardar. E chegamos ao importante, por iso estou indo un pouco rápido. O importante son as peticións, vale? Aquí non vos xa sei que va haber a xente que me queira preguntar cantas poño. A ver, iso depende de cada un, vale? Se tedes claro como se participa no CADP, deberíades saber xa o que deberíades pedir en peticións, vale? Que cousas ter en conta? Por exemplo, se non faz peticións a provincias, se non ordenas as provincias, só che poden dar nas peticións que fagas aquí, vale? Sendo interino ou sustituto. Se estás obligado a marcar as provincias porque és profesorado en expectativa, pois ten en conta que igual aquí debes facer moitísimas peticións, porque é que se non che dan nas túas peticións, o que van facer é darche pola orde das provincias, e aí pode ser en calquera localidade, vale? Entón, o meu consello aquí é o de sempre: facede o máximo número de peticións que poidades, cubride o mellor que poidades, ordenade todo o mellor que poidades, porque só ides ter, se o facedes ben e o mellor posible, só ides ter que facer unha vez. Despois sempre sería algunha modificación pequena que queres facer, cousas así. Como se fan peticións? Vale, agora teño que ir un momento á páxina web miña para ensinarvos a aplicación da que vos levo falando medio directo, que é esta de centros educativos, que é a que nos vai facilitar moito o traballo de facer as peticións. Entón, como se fan as peticións? Imaginadevos, eu son de Lugo, non? Entón, a esta aplicación voulle cambiar aquí localización, vou ir a Lugo. Eu vivo, por se alguén un día me quere vir ver por onde vivo,
vivo aquí exactamente, aquí, vale, entón vedes que ao facer clic ponse aquí unha especie de marca, vale, entón unha vez que está esa marca pechades e xa estaría. Agora eu, por exemplo, creo que me ordene por tempo, porque por tempo creo que é a distancia por estrada realmente, ainda que aquí pon distancia, por tempo é a distancia por estrada, se non me equivoco, vale. Entón quero que me ordene as escolas de idiomas de toda Galicia por distancia desde a miña casa, vale. Entón aquí vou desactivar todas, entón vou dicir que só me ensine as de escola de idiomas, vale. Entón aplico os filtros e aquí vedes, xa me ordenou todas as escolas de idiomas. Entón agora quero pedir a escola de idiomas de Lugo, fago clic aquí, non vai aparecer nada na pantalla ni nada, pero fago clic e ao facer clic copio o meu código, veñome aquí, control V ou botón dereito pegar e xa me copia o código. Entón aquí selecciono escola de idiomas galego, non bilingüe, se eu tivese bilingüismo, tivese inglés, apareceríame aquí, podería seleccionalo, vale. Afín, como puxen creo que de afín na página anterior, creo que puxen informática, non? Vou no deixar con afín, xa sabedes, ao poñer con afín, primeiro a aplicación mírame se hai vacantes en afín e despois miraríame se hai vacante con afín, vale? Entón voulle poñer que se debe engadir ao final da lista, entón doulle a aplicar aquí, arriba, e vedes que xa me puxo aquí o código da escola de idiomas. Aínda vedes que aquí ponme pendente de revisar. Para que me apareza aquí o centro, teño que darlle a agardar. Eu recomendo vos que lle deades a agardar cada 10-20 peticións como moito, vale? Para non perder o traballo, vale? Aquí vedes que a min deu un erro, vale? O erro que me dá é porque eu teño destino xa na escola de idiomas de Lugo, vale? Pero alguén que este facendo CADP ben, pois estas cousas non lle vai pasar, vale? Vou facer outra petición, vou pedir, por exemplo, vou pedir a de Ferrol, que ali xa traballei e estuve a gusto, así que vou pedir a de Ferrol. Entón, volvo aquí, poño a de Ferrol, escola de idiomas, galego, afín, ao final da lista, aplicar, e agardámolo para que vexades que aparece Ferrol, e vedes tamén xa que esta non me dá ningún erro, vale? Non me dá ningún erro, xa digo, porque esta é na que estou, xa me pon non válido, vale? Así que vou no eliminar, para eliminar, doulle aquí, debe eliminarse e aplicar. Vale, e así é como se irían facendo as vosas peticións, vale? Eu creo que coa axuda desta aplicación pois ides acabar bastante rápido, vale? Por exemplo, vou vos ensinar, por exemplo, como sería se queremos que nos ordene os colexios, os CEIP, vale? Entón, isto desmarcaríao e marcaría os CEIP, os CPI, por exemplo, veña, e os CE, doulle a aplicar filtros. Aquí vedes que me ordena por distancia desde a miña casa, pois os coles. Este é o que máis cerca me queda, efectivamente. Despois o das Mercedes, o Illaverde, o Rosalía, o Anexa. Vale. E iso é unha aplicación pois bastante útil se non a coñecíades para facer as vosas peticións e axudarvos, vale? E unha vez que rematedes coas vosas peticións, o único que tedes que facer é pulsar en guardar. Pasades a documentación e ides ver que non aparece nada, e validación. En validación enviades a vosa instancia a sede electrónica. Aquí lembrade que se tedes algún erro vos dades conta unha vez que a enviades, incluso unha vez que a presentedes na sede, o que tedes que facer é crear unha nova. Creades unha nova e a última que presentades na sede é que vos van ter en conta, vale? Vedes aquí que nos aparece o aviso de ir á sede electrónica. Na sede poñedes o voso DNI, identificadesvos, e vedes que me aparece o que vos comentaba antes ao principio do directo de anexar documentación, vale? Aquí poderíades anexar, como vos dixen antes, o título de B2, vale? Ademais de enviálo tamén por sede, eu faría iso. Podedes facer o mesmo no caso se tedes unha titulación que vos inclúa ou que vos permite incluirvos na lista de orientación do corpo de mestres e mestras, vale? E nada, a maioría da xente aquí non vai anexar nada, polo tanto dadeslle a continuar. E por último aquí en firmar e enviar, vale? Unha vez que lle dedes a firmar e enviar, se estades coa chave 365 como a min, se estades con certificado digital, vai vos pedir a autofirma, pero se estades coa chave, como digo, aquí poñedes o código que vos chegou ao móvil, cando poñades dadeslle a continuar e vai vos aparecer unha pantalla aquí con dous documentos que é a comprobación de que presentastes o concurso de adxudicación de destinos provisionais. E con isto estaría listo o tutorial do CADP do ano 2024.